Boas noites. O Concello estuda a posibilidade de recorrer ante o Tribunal Supremo as sentenzas que anulan as licenzas do Garañón. Esta é unha das posibilidades que manexa o equipo de Lara Méndez, pero a rexedora asegurou esta mañá que estudarán cos técnicos todas as vías posibles. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia emitiu onte dúas sentenzas nas que falla en contra das reclamacións efectuadas polo Concello no que se refire ao Garañón, o que obriga a variar o proxecto das costas do parque. Por iso, a alcaldesa de Lugo, Lara Méndez, convocou para esta mañá unha xuntanza urxente da Xunta de Voceiros para dar conta desas sentenzas nas que se lle dá razón a Patrimonio contra as licenzas de construción do edificio do Garañón, así como para informar de que o Goberno local estudará a posibilidade de presentar un recurso de casación ante o Tribunal Supremo. Un mes, é dicir, unha decisión que hai que tomala, reflexionala e pensala e motivala, e o que sí, xa digo, calquer decisión que se tome se fará sempre pensando na cidade de Lugo e nos cidadáns de Lugo. Pero antes de facer nada, Lara Méndez quere estudar todas as posibilidades e incluso estudar que implica acatar as sentenzas, sobre todo tendo en conta a posibilidade dunha indemnización millonaria constructor e a posible obriga de asumir os custos do derrubamento das dúas torres. E dende a oposición apuntan directamente a Lara Méndez. O voceiro do Partido Popular, Jaime Castiñeira, afirmou que aprecia desinterese e parálise na rexedora no que se refire a buscar solucións ao Garañón. Ademais, Castiñeira lamentou que aínda non se puxese en marcha a comisión específica para avaliar a situación do Garañón. O desinterese e a parálisis do Concello e o desinterese da alcaldesa Lara Méndez co tema do Garañón o que nos leva é a perder tempo e a complicar a solución dos problemas. Leva 2 anos casi ao frente do goberno e non deu ningún paso para buscar unha solución para resolver ese conflito. Pero estas sentenzas semella non sorprenderon a ninguén. Dende a Alternativa Cidadá de Esquerdas e Esquerda Unida, a formación máis crítica co goberno no que atinxe o urbanismo. Aseguraron que esta é unha boa nova para Lugo, xa que din se está máis preto da restauración da legalidade. O Garañón, dixemos sempre, é o paradigma da política do ladrillo, o paradigma da especulación urbanística que se levou adiante no Concello de Lugo durante anos. Dende Lugo Novo consideran que o ditame era previsible tendo en conta o que supoñía a pretensión da administración local. A sentencia ven a dicir que é un edificio ilegal e ilegalizable, por lo tanto, é necesario o seu derribo. Isto é o que nosotros plantexamos xa no seu momento e agora ponse de manifesto de maneira prácticamente definitiva, ainda que ten recurso, pero obvio que non vai a sair adiante. Por lo tanto, o Garañón hai que derribalo. Ahora, cando? Pois iso é o que temos que valorar. Dende o Bloque Nacionalista Galego Asambleas Abertas recordaron que eles foron a única forza con representación na corporación que se opuxo en anteriores mandatos, o que cualificaron como urbanismo especulativo pactado polo Partido Popular e o PSOE. A única forza con representación nos mandatos pasados que xa nos opuxemos ao urbanismo especulativo que veíamos en Lugo, un urbanismo que estaba pactado entre o PP e o PSOE no seu máximo elemento como é o Plan Xeral. Nos a día de hoxe o que imos é mirar, imos estudar as posibilidades para que efectivamente os veciños e veciñas de Lugo teñen que pagar o mínimo posible por esa desfeita que ten responsables, que ten nomes e apelidos, non? E dende Ciudadanos consideran que estas sentenzas poden derivar no pago de indemnizacións millonarias e apuntaron a posibilidade de reclamar a responsabilidade patrimonial de José López Orozco, José Ramón Gómez Besteiro e Francisco Fernández Liñares, polo que dixeron unha mala praxe política. Do noso grupo municipal entendemos que se esas indemnizacións se producen, o que estamos é valorando a posibilidade de solicitar responsabilidade patrimonial dos que a súa actuación provocaron estes prexuicios ás arcas públicas. O que non é de recibo é que os 96.000 habitantes do Concello de Lugo teñan que facer fronte ás consecuencias derivadas dunha mala praxe política por parte dos políticos que no seu día adotaron este acordo, como poden ser o señor Orozco, o señor Besteiro e o señor Liñares. E mentre se clarexa a situación e os seguintes pasos a tomar, o dono do Garañón asegurou que o mellor é derrubar o edificio e xa propuxo a construción doutra urbanización.
E outro dos temas dos que se falou hoxe na cidade foi a posible dimisión de Jaime Castiñeira como voceiro dos populares, pero o propio Jaime Castiñeira saiu ao paso dos rumores e asegurou que permanecerá no seu cargo ata maio do ano 2019 e mantivo firme o seu compromiso de non presentarse de novo á alcaldía. Que vou deixar de ser portavoz? Sí, algún día sí, e ese día, lógicamente, será en maio do 2019, como dixen fai 2 anos. Eu quero recordar que na campaña do 2015, cando foron as municipales, xa dixen que Castiñeira era a última vez que se presentaba, e, polo tanto, me gusta cumplir a miña palabra. Ora, eu fun elexido, teño un compromiso cos lucenses hasta maio do 2019. Todos temos que algún día deixar paso a outras persoas e eu, en ese sentido, teño claro, fun elexido hasta maio do 2019 e eu vou cumplir cos lucenses. E dende Lugo Novo pediron hoxe a instalación dunha pasarela que comunique as rúas Ramón Montenegro e Peña Anda para mellorar así a accesibilidade ao Centro de Saúde de San Roque. Así o dixo o voceiro municipal desta formación, Santiago Fernández Rocha. Trátase de accesibilidade á rúa que une Ramón Montenegro con a Peña Anda, que é onde se encontra o Centro de Saúde. É evidente que moita da xente que baixa por Ramón Montenegro ten que facer un xiro, baixar as Fontiñas para poder coller a rúa para subir a Peña Anda, ou, dende logo, ir por unhas escalinatas que é imposible que teñan accesibilidade para cadeira de rodas e moi difícil o tránsito para persoas maiores, non? O cual, esa situación solventaríase con unha pasarela que unira precisamente esa escalinata coa Peña Anda, unha pasarela pequena que sería perfectamente asumible e que permitiría unha accesibilidade adecuada en esa zona, que é unha zona de moito tránsito, porque, lóxicamente, ali está o Centro de Saúde e quen máis vai ao Centro de Saúde son as persoas con maior idade e, por lo tanto, con maior dificultade de accesibilidade. Por lo tanto, parece-nos unha obra fundamental para permitir un maior bienestar e unha mellor mobilidade á xente maior. Dende o BNG Asembleas Abertas presentaran ao Pleno un rogo para que se tomen medidas co tráfico na zona da Ronda das Mercedes á altura do Conservatorio. Así o dixo o voceiro nacionalista Rubén Arroxo, que propuxo a creación de aparcadoiros disuasorios nesa zona e asegurou que hai espazos para ese fin. O BNG imos presentar un rogo ao vindeiro pleno municipal para que se busque unha solución no que é o entorno do conservatorio, onde podemos ver que os coches teñen que aparcar xa non en doble fila, senón casi en triple fila, porque non hai espacio físico. Nós aí xa presentamos en varios momentos a proposta de que se cheguen acordos con propietarios que teñen solares baleiros. En concreto, ali hai 2 solares baleiros ao lado que se poderían utilizar como aparcadoiro, pois para precisamente evitar que a Ronda das Mercedes naquel tramo este colapsada de vehículos e que as persoas que van ao conservatorio teñan un lugar onde poder estacionar o seu vehículo. No eido provincial, a voceira do Partido Popular na Deputación, Elena Candia, asegurou hoxe que grazas ao traballo do seu grupo, a Deputación mobilizou xa máis de 13 millóns de euros en política social e axudas ao emprego, uns datos que refrendou a deputada popular Mari Teijeiro, que destacou os avances realizados en axuda no fogar, teleasistencia e nas residencias de maiores. Pois creo que é un bon momento de facer balance de como influíron, entendemos ademais positivamente, as nosas decisións precisamente no eido que Mari representou, que o Goberno, por suposto, marcamos como unha prioridade que é a materia de servicios sociais. Resumindo, pois xa lle paso a palabra a ela que o explique máis en detalle, pois permitimos que 13 millóns de euros do orzamento desta institución no corto espacio de tempo que vai nesta legislatura, ou casi chegando ao 50%, pero ainda non se chegou a iso, pois tiveran ese destino, non? Aquelo que era unha
área pois bastante desatendida, en moitos casos incluso con incumplimentos normativos graves, tanto a Lei de Servicios Sociais como o decreto que se miraba sempre para outro lado, con a irresponsabilidade que denunciamos en moitas ocasións, pois pasou a ser unha prioridade. Incrementouse, chegou a duplicarse a cuantía que se destina para a axuda no fogar, duplicouse tamén a axuda destinada para a teleasistencia, chegando a asumirse dende a Diputación, cando Elena Candia era presidenta da Diputación, o 100% para que os concellos non tuveran que aportar o 50% que viñan aportando e quedándoles liberado esa cuantía para poderla destinar a outros servicios en materia social tamén. Era un compromiso naquel entón, cando estábamos no goberno do Partido Popular, incrementar e sacar unha nova liña de axudas en modalidade de concurrencia competitiva que non había, e no último pleno aprobouse unha moción que levamos, unha proposta que levamos, que era sacar esa nova liña con 500.000 euros. Por lo tanto, duplicouse esa axuda ás entidades sociais, aos colectivos sociais da provincia. Se logrou 3 millóns de euros para un pacto polo emprego, para o Depo Emprego, a maiores do ben empregado. Tamén se deu un gran impulso ás residencias. Se acordou modificar os estatutos de Suplusa, que permitiu que fóramos unha entidade, fora Suplusa unha entidade prestadora de servicios sociales, para poder, de alguma maneira, dar apertura aos centros residenciais que se construíran, e tamén se incrementou a axuda para a construción de diferentes residencias na provincia, chegando ata os 8 millóns de euros. Isto foi todo por nosa parte, pero lembren que poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do grupo elprogresogaliciae.com, pero non se vayan, xa que saben que voltamos de seguido coa información deportiva. Ata agora. A Gran Muralla, unha das sete maravillas. Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. O si que vos tomades as cousas con calma, máis de 2000 anos, mi madriña. No eido deportivo, o adestrador do Cafés Candelas Breogán pediu aos seus xogadores que borren da memoria o que sucedeu en Cáceres no encontro da primeira volta. Naquel partido, o Breogán gañou por 63 puntos de diferenza, pero nada serve de referencia para Nacho Lezcano, que asegurou que naquel entón os seus xogadores lle saiu todo á perfección e o rival todo ao revés. Llevamos días insistiendo con los jugadores que bueno, el partido de allí no nos vale absolutamente para nada. Un partido en el que a nosotros nos salió todo perfecto y a ellos les salió todo mal, y que no tiene nada que ver ni con el Breogán ni con el Cáceres. O sea que es un partido que no sirve de referencia a ninguno de los niveles. Normalmente nosotros analizamos mucho y tenemos como referencia todos los partidos que hemos jugado, los vemos mínimo una vez, e incluso hacemos montajes, se los pasamos a los jugadores, etcétera, y ese partido en concreto es el único que no hemos siquiera visto otra vez, ¿no? Porque no nos vale para nada en ningún aspecto. Ellos son un equipo mucho mejor de lo que hicieron allí, nosotros tampoco somos tan buenos. O sea que tenemos que ser especialmente prudentes con este partido, porque la referencia en este caso es muy mala. Esos partidos también te hacen crecer y te hacen espabilar. Nosotros hemos hablado muchas veces y hemos tenido en cuenta esa referencia, ¿no? En concreto, lo que dices del partido de Huesca, y creo que son partidos que lógicamente lo pagas a nivel de clasificación, pero también te hacen crecer como equipo. Y bueno, yo creo que a todos los equipos o a la mayoría de los equipos ha tenido algún partido de estos, y eso habla también bien de la liga, ¿no? Que los equipos de abajo pues tengan no solo opciones,
sino que realmente ganen a los equipos de arriba, y eso hace que la Liga sea competida y a día de hoy sea la Liga como es, ¿no? Y tan emocionante y tan bonita como está. E o Durán Maquinaria Ensino mídese o sábado o Arxil. A priori, un encontro moi duro para as xogadoras de Juan Nécega, pese aos numerosos contratempos que está a sufrir o conxunto pontevedrés. Me parece siempre un equipo duro porque además tiene, si os fijáis, creo que es el tercer equipo que más rebotea de la Liga o el segundo. Tiene dos jugadoras interiores, sobre todo Minata Keita, que es determinante dentro. Y luego muy bien acompañada por Ana Román, que la asiste muchísimo y le abre el campo, y luego pues la situación de regularidad en que se encuentre María Lago pues las hace también un equipo muy peligroso. Evidentemente vamos a tener nuestras opciones y la primera es jugar en casa y como habéis dicho, aprovecharnos un poquito de esta segunda juventud, por ejemplo, que está viviendo Raquel, que si tuvisteis ocasión de verla el fin de semana pasado nos dio toda una lección de trabajo, de anotación, de liderazgo y que bueno, pues que la estamos disfrutando y yo personalmente estoy muy contento de que sea así. Sí, con la posible ausencia de Centeno, pues también las limita un poco más. En principio sí, vamos a tener, por lo que yo vi de su último partido con Oviedo, vamos a tener más rotación. Eso siempre es una ventaja para nosotros y esperemos que la podamos aprovechar. Los partidos son largos y esperemos que podamos mantener el ritmo de juego que nosotros queremos mantener. E ata aquí a información deportiva de hoxe. Que teñan moi boa noite e ata mañá. A Gran Muralla, unha das sete maravillas. Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. Iso sí, a vosa é máis longa. A muralla, digo.